O BN Gada Pobra pide a dimisión da Concelleira de Cultura Genoveva Hermo por presuntamente ter arrincado o cartel co que o BN renombrou o domingo a Praza do Emigrante como Praza de Anso Rei Ballesteros. A concelleira de nos pobra Genoveva Hermo era identificada na noite do domingo por un asente da Garda Civil co apoio da policía local, logo de ter presuntamente arrancado a placa que o BNG colocara horas antes na praza do emigrante co nome de Anso Rei Ballesteros. A noticia foi publicada con detalle polo xornal La Voz de Galicia e tras ter coñecemento disto o BNG solicita por escrito a dimisión da concelleira un componente da, do, goberno, do goberno local da pobra do, do Caramiñal, do goberno de nos pobra, en este caso a concelleira Genoveva Hermo, nos retrotrae a anos nos que se perseguía a xente e as asociacións por colocar cartaces na, na rúa con nomes que non eran os que lle gustaban ao mandatario de turno ou incluso as protestas feitas polos cidadáns apoiadas ou non polos partidos políticos Na que consistían na retirada de franxas nas que se solicitaban, por exemplo, e recordo como último caso, na actuación do BNG eh, en canto á aldea de Raña, na que a, a, franxa, a, a franxa que se colocou nos, nas cercanías do, do bar Orrio foi retirada prácticamente de forma, de forma imediata e súbita polo goberno anterior. Por lo tanto, encontramos aquí que se dan as circunstancias E, eh, propias e personais de saber que se está cometendo un acto ilu, eh, ilícito e, ademais, ademais eh, baseado nunha xenreira, eh, nunha intransixencia que pensábamos que estaba eh, xa eh, esquecida e que, desde logo, debería estar esquecida para este Concello. Por todos estes actos, por estas actividades e por estes comportamentos, o BNG ven de resistar a unha solitude de dimisión ou cese inmediato da Concelleira Genoveva Hermos Santos en canto a todos os seus cargos que detente na Corporación Municipal, no Goberno Municipal da Paula Carmeñal. Sobre esta situación falou o alcalde da Pobra, Xoselois Piñeiro, que recoñeceu que a atuación da Concelleira non foi todo apropiada, que deberá por non ter seguidos cauces legais, xa que deberá ter sido solicitada a retirada do cartel por medio da Policía Local ou a Cuadrilla de Obras. Malia isto, o afirmou que Genoveva e Hermo atuou movida por un gran cabreo, dado que os membros do BNG usurparon accións que só corresponden ao goberno municipal, colocando un sinal cun escudo do Concello. Pois, pues bueno, foi unha, unha reacción motivada por... Eh por esta situación na que nos pensamos que o que se trata é de, de provocar unha situación de, pues de conflito entre a oposición e, e o goberno por un tema que non debería, non debería para nada entrarse en ese xogo, simplemente ter a paciencia suficiente de esperar a que o Consello Consultivo ditamine se si Anxo Arriba e estelos está, nomeado como fío tivo, e entonces facer pois, todos os actos que se sean precisos, nomeamentos de rúa e seguramente outros máis, que o que seguramente máis importaría sería poñer en conhecemento a súa obra, como fixemos a, na, na, Semana Cultural e dala a conhecer para que a xente poda ela. Eh, por demais, non teño moito máis que decir, non... Eh, a forma correcta de retirar a sinal debeu de ser a través da, da Policía Municipal e, ou bueno, ou solicitando directamente pois a, aos responsables do Bloque Nacionalista Galego de que de que retiraran e se non o facían, pois retirala ou, a Policía Municipal. É unha sinal que levaba, o, como digo, o escudo do Concello e non se pode utilizar tan alegremente, evidentemente. A competencia é nosa e e teñen que ter un pouco de paciencia porque nos temos toda a intención e, de feito, a proposta de que esa rúa fora a escollida foi precisamente de Genove Bermo, da, da Concilia de Cultura, foi a que propuxo que fora esa rúa a que recibirá o nome de Anxo Arriba Por tanto, non estamos para nada en contra, pero cada un ten a competencia que ten e o goberno somos nós e somos os que temos que tomar ese tipo de decisións. Non, non nos senta nada ben que intenten usurpalo e que o intenten facer, pois, como mostre de un desleixo ou abandono por parte do goberno cando non é así. Simplemente estamos esperando a decisión do Consello Consultivo que ten uns trámites. Sobre a dimisión da Edila, o alcalde afirmou que tamén se pode pedir a dimisión dos tres concelleiros do BNG pola usurpación de funcións. Parece ben, eu tamén podo exigir a dos tres por permitir facer un acto como ese de colocar unha sinal sin ter permiso do Concello utilizando o escudo, tamén podíamos facelo. E o facemos de feito. O alcalde da Pobra afirmou que se agarda a confirmación por parte do Consello Consultivo de Galicia sobre a votación plenaria para considerar se é válido o nomeamento de Anso Rei Ballesteros como fillo adoptivo. En caso contrario, tamén serían inválidos os anteriores nomeamentos. Cando se resolva a cuestión, se o resultado é declarar válido o nomeamento de Anso Rei Ballesteros, o Concello organizará os atos pertinentes para o recoñecemento da súa figura, incluindo o nome da rúa.